Primeira pregunta, para ir así directo ao tema, que ou quen é o imperio? Ou, dito de outra maneira, que é o imperio e quen está detrás? Eu creo que hai que diferenciar entre o que é o imperio e que é o imperialismo. É dizer, o imperialismo é unha fase do capitalismo. Decir dixo que é o imperio, non. Hai determinados estados que cumplen determinadas funcións dentro do imperialismo, que é a fase actual do capitalismo, que incluso se o ves no libro, cando falo das análises históricas, non das análises políticas de Lenin, sino das análises históricas, a de Hobsbawm, el diferencia moi claramente o que é o imperio do que é o imperialismo. Entón, que é o imperio? Eu creo que non se pode decir os Estados Unidos é o imperio. Os Estados Unidos é o estado hexemónico nesta fase do capitalismo que é a fase globalizadora do imperialismo. Entón, o estado hexemónico neste momento e que está perdendo a súa hexemonía, os Estados Unidos. Precisamente, como maior estado, non, dentro das dinámicas imperialistas, sí que sinalas no libro que mesmo dentro das estrategias da OTAN ou as reflexións que se fan neses documentos sobre colocar a China como inimigo ou os avances estratégicos que está conseguindo a China, sinalas que isto é precisamente unha forma de recoñecer por parte, non lle vamos a chamar imperio, pero vamos a chamar Estados Unidos, e recoñecer que están perdendo a partida ou que están perdendo a hexemonía. Sí, a ver, ti pasas de un momento no que o enemigo estaba claro porque tiñas dous bloques ao que lle chamamos, e está acabando agora, a fase unipolar na que só existían os Estados Unidos coa capacidade suficiente como para impoñer as súas normas. Que acontece? Esa fase unipolar, que é o que fai? Intenta acelerar a concentración para maximizar os beneficios. Como se chama iso? Globalización. Pero que pasa? A globalización acabou funcionando como un boomerang. Estados Unidos desindustrialízase en gran parte e acaban sendo outros estados, basicamente China, ese estado que coñecíamos como que sabía copiar as cousas, que quedaban moi ben porque nos eran moi baratas, pero non tiñan a calidade que tiñan, por exemplo, os produtos alemáns, e China é capaz, coas dinámicas e coas leixes da globalización, de convertirse neste momento no motor económico e comercial do planeta. É dicir, neste momento China é o máximo socio comercial do planeta. Hai un mapa moi claro que marca 2002, ves que o socio comercial mayoritario da maioría dos estados do planeta é os Estados Unidos, e ves 2024, é dicir, unha diferencia de 22 anos, que o maior socio comercial do planeta é China, incluso en América Latina. Porque a América Latina non é o maior socio comercial China, de México, de Estados Unidos e de 2 ou 3 máis, pero é de todos os demais. Entón, que pasa? A globalización o que leva é ao inicio do declive do estado central do imperialismo. Sí, precisamente as élites neoconservadoras, estamos falando, bueno, cítase de feito no libro, non? A época de Thatcher, Reagan, digamos que esa síntese neoconservadora, precisamente impulsora da globalización dos 90, é un pouco a que propicia o feito de mudar Estados Unidos dunha economía productiva a unha economía financeira. Xa o era, pero bueno, a base financeira pasa a ser moitísimo máis importante e a capacidade de produción lévase a China. E isto faise propiamente desde as élites estadounidenses. Entón, provocaron o seu propio declive do que estás falando. Sí, a ver, comentábache antes, inicias a globalización, inicias, por exemplo, a destrucción do estado de benestar
en Europa Occidental, bueno, en parte de Europa Occidental, porque en Galiza non chegamos a ter os niveis de estado do benestar que tivo a maioría de Europa Occidental por razóns históricas e do papel que temos nós neste momento no deseño económico. Ben, con que idea o levas adiante? Con maximizar algo que xa se vía despois da Segunda Guerra Mundial. Ti lembra que o capitalismo tes primeiro o capitalismo mercantil, despois o capitalismo industrial e a partires da Segunda Guerra Mundial é capitalismo financiero. É dicir, pero co erro debido fundamentalmente ao Partido Demócrata, nos Estados Unidos, ahora a cousa está mudando, pero nos Estados Unidos sempre se marcou o Partido Republicano é o que ten o apoio, que a nos pode chamar moito a atención, dunha parte importante da clase traballadora, da xente que traballa no agro, é dicir, do sector productivo, e o Partido Demócrata sempre tivo máis apoio en Wall Street e neses sectores. Ahora a cuestión está mudando con todo o tema dos xigantes tecnolóxicos, etcétera, etcétera, pero aí sí, é dicir, trataba de maximizar o seu beneficio, trataba de crear un mercado que estivera totalmente controlado polos Estados Unidos e o que se atopou é que alguén ten que producir. E os Estados Unidos deixa de producir. Entón, se alguén ten que producir, que é o que fai China? En función do seu obxectivo, produce e busca unha relación comercial curiosamente que lle está sendo moi útil porque parte dun elemento que é o oposto ao elemento central do imperialismo, que é o elemento ideolóxico. China, esta dinámica que é a do win-win, é dicir, o de eu teño relacións pois con Mozambique, eu son China, procuro ter o beneficio máximo, pero tento sempre que o meu parceiro comercial tamén teña beneficio. E non me meto nin na súa religión, nin na súa política, nin no seu sistema de vida. Ben, entón, iso que levou a, sobre todo, o que lle chamábamos o terceiro mundo, o sur global, que estaba afeito a que o pensamento eurocéntrico que facía é relacións conmigo, o mesmo sistema político que establezo eu, o mesmo sistema económico que establezo eu, o mesmo tipo de costumes que establezo eu, excepto as monarquías do petrodólar e determinados estados que non son moi útiles en África. É dicir, as famosas dictaduras que se consideraba bestias de África que non eran moi útiles hasta determinado momento. Non, China leva unha cuestión moi distinta, que é a cuestión de buscar colaboración. É dicir, entón, o deseño que neste momento está en ascenso, que non sabemos como acabará. Porque, a ver, sí, está en declive o imperialismo norteamericano, pero que está en declive non é como aquilo de cando a Unión Soviética que se decía o socialismo chegará sí ou sí, porque o capitalismo está en crise. Ben, o capitalismo está en crise, pero fai movimentos para tratar de recuperarse. É dicir, no caso de China, levan unhas relacións dese tipo. Entón, calquer estado que está afeito a que por parte de Occidente todas as relacións sexan relacións de imposición, mira con outros ollos as relacións comerciais que lle establece China. Ou incluso dentro do propio capitalismo tivemos o caso de determinados sectores do capitalismo europeo, estou referindo, por exemplo, a Angela Merkel e os sectores con máis cabeza de Alemania e de Francia, que vían: nós somos capitalistas, nós somos dunha ideoloxía conservadora, pero nós temos que buscar o noso propio posto no capitalismo. A guerra de Ucraína ou a ruta da seda no ramal que viña pola estepa rusa, todo iso é unha negociación que levou fundamentalmente a Alemania con Putin e con China. É dicir, para ter o seu propio lugar dentro do imperialismo. Logo, estou moi interesado en que falemos do que pasou con, dos momentos anteriores a esta segunda fase da guerra en Ucraína e do papel de Merkel. Tamén estou moi interesado en falar, pero por abundar un pouco máis na actualidade dos Estados Unidos, claro, estábamos falando de que a capacidade de produción de China é inmensa en comparación
coa de Estados Unidos, sobre todo, bueno, pois dese mapa do que falabas do que pode ser o ano 90 e o ano e a actualidade. Pero claro, estamos vendo unha reacción por parte de sectores nos Estados Unidos. Quero decir, hai un plan para reindustrializar os Estados Unidos dentro do America First. Hai un plan para reindustrializar os Estados Unidos na guerra arancelaria. E hai élites dentro dos Estados Unidos que apostan por unha saída proteccionista contra a globalización. A ver, si che fora tallante, che estaría mentindo. Fora decirche no ou decirche sí, porque é un tema que está moi na nebulosa e tampouco era o obxectivo do libro centrarse tanto niso, sino que o obxectivo era recuperar un concepto que estivo desaparecido, que hoxe, desde hai uns 15 anos, volve, pero que non se utiliza como é a conceptualización do imperialismo. Pero, por lógica, haberá sectores que teñan previsión de futuro e que analicen os problemas que provocou a globalización para quen puxo en marcha a globalización. É dicir, a propia política arancelaria que está levando adiante Trump está moi relacionada co seu xeito de negociar. É dicir, entón, si penso que debe habelos, pero tampouco che podo profundizar niso porque non o teño estudiado suficientemente. Por iso che decía de que non son de bolas de cristal. Xa, pero atendendo ao que pasou neste segundo mandato de Trump, hai realmente unha coherencia na intención de reindustrializar, no sentido de non podo competir co meu inimigo se non teño capacidade de manufactura e de produción. Sí, eu entendo que sí. É dicir, Trump foi preparando no seu primeiro mandato para determinadas cuestións que está levando adiante no segundo. É dicir, eu non creo iso de Trump é tolo ou o imperialismo é cousa de Trump. Non, iso é que é como hai tamén unhas semanas que todo o debate era morreu Netanyahu. E que máis dá que morra Netanyahu? Se o que estamos falando é dun funcionamento do sistema. A ver, non é o mesmo Netanyahu que Obama. É dicir, pero a cuestión non é este é un problema de Trump. Non, este é un problema de que hai un debate nos Estados Unidos de que ou recuperamos parte do que é a economía, chamémoslle de manufactura, ou se non temos un problema que isto vai a peor e con un perigo. É dicir, que o que está, por exemplo, detrás do elemento básico de Venezuela ou detrás dos primeiros bombardeos a Irán no ano 2025, que o petrodólar vai seguir sendo a moeda hexemónica. A ver, que é o que había detrás do 3 de... En parte, non en todo, detrás do 3 de xaneiro en Venezuela. Xa había un ano que China estaba comprando, non en dólares, o petróleo venezolano. Que está acontecendo? É dicir, que significa o petróleo iraniano para China? Para Irán significa o 90% do petróleo que vende. Para China significa entre o 25%, depende dos analistas, entre o 25% e o 30%. Ben, en que moneda se estaba comprando desde hai un ano aproximadamente? Non se estaba comprando en dólar. Entón, si ti defendes que Estados Unidos sexa a potencia hexemónica, ben, si ti defendes que Estados Unidos sexa a potencia hexemónica e ves que hai movementos para que o que neste momento é o pilar da economía dos Estados Unidos, que é a utilización do dólar no comercio, bueno, xunto coa industria armamentística, pero tamén estamos vendo estes días, e o comentabas ti, a capacidade de produción non é o mesmo nun país como Estados Unidos, como nun país como China, ou outro do que non se está falando, que é o caso da India. É dicir, nese sentido, entón, os sectores inteligentes dirán, nos temos que buscar outras medidas para que, se hai problemas coa posición hexemónica da nosa moeda, que non podemos solucionar intervindo en Venezuela ou intervindo en Irán,
temos que buscar unha modificación da nosa economía. É dicir, eu creo que sí están camiñando cara a iso. Tamén falas algunhas partes do libro, non? Da intensificación das relacións entre China e Rusia. E ao mesmo tempo, tamén nunha análise que eu considero acertada, falas de como desde os Estados Unidos se estuvo pois intentando empuxar a Rusia, non? Pero claro, ao mesmo tempo faz análise de que esta relación, ao empuxar a Rusia, empuxarona tamén cara a China, e dis que, bueno, que China e Rusia necesítanse mutuamente. Neste momento son complementarios. E que isto é moi beneficioso, que tú empuxaras cara aí, é precisamente beneficioso contra quen estás intentando loitar. Esta dinámica da que falas é levada a cabo sobre todo polo Partido Demócrata e levada a cabo, bueno, pues, en parte por Obama, pero sobre todo pola administración Biden. Sí. Estamos vendo agora, baixo a administración Trump, un cambio nesta dinámica, é dicir, non me interesa ou non lle interesa aos Estados Unidos que Rusia estea tan claramente posicionada coa China. A ver, comentabas ti antes unha expresión que é a expresión que uso eu. Esta fase da guerra de Ucraína. En novembro de 2014 eu publiquei o meu primeiro artigo en Nós que lle chamou a atención a moita xente de que había unha guerra en Ucraína. A primeira fase da guerra en Ucraína era por un problema de Rusia e Estados Unidos. Esta segunda fase, Rusia e Ucraína son simplemente dous peóns cara a outro objetivo é China. Comentábache antes de empezar a entrevista, o tema das vías de ferrocarril en Irán. Ben, ti ves a Franxa e a Ruta da Seda e a vía principal por onde pasaba, negociada con países da Unión Europea. Saía de Beijing, ia por toda a estepa rusa, pasaba por Ucraína e chegaba ao centro de Europa. Centro de Europa, me refiro a Madrid. Ben, ti cortas esa vía con toda a cuestión da segunda fase da guerra en Ucraína. Ao mesmo tempo, lle creas un problema aos sectores de Alemania que estaban buscando un camiño propio do capitalismo. É dicir, lembremos, Angela Merkel, que recoñece no seu libro de memorias, e creo que falo diso no libro, recoñece no seu libro de memorias que os acordos de Minsk era buscando que Ucraína tivera tempo para rearmarse para esta fase da guerra. Ela mesma foi espiada polos servicios de espionaxe de Obama, buscando que se rompera esa relación, da cal o resultado foron o Nord Stream 1 e o Nord Stream 2, que establecía unha relación preferente entre o que é o oeste de Europa, incluído Alemania, e Rusia. Ben, nese momento, esa primeira fase era unha guerra de Estados Unidos tratando de seguir arrinconando a Rusia. Esta segunda parte non. Esta segunda parte, a administración Biden, pero non Biden porque tamén estaba o fillo cos seus negocios, etc. En Estados Unidos están, e aquí tamén, están moi vinculados os intereses de negocios cos intereses políticos. É dicir, fálase dos negocios de Trump, pero non se fala dos negocios do fillo de Biden en toda a campaña desta segunda fase da guerra en Ucraína, non? Entón, nese sentido, neste momento, que é o que lle acontece a China cando empeza a guerra en Ucraína? Hai que mirar as primeiras declaracións das autoridades chinas. Critican, como é política diplomática de sempre de China, a intervención de Rusia, pero despois, cando ven que a cuestión non é exclusivamente un problema Rusia-Ucraína, eles se dan conta
que eles teñen que apoiar a Rusia. É dicir, e entón se establece esa relación. É dicir, cal é un dos problemas fundamentais de China? A falta de algunhas materias primas e a falta de fontes de enerxía. Ben, de onde tes as fontes de enerxía agora? Tes as fontes de enerxía de Rusia e tes as fontes de enerxía de Irán. Entón, que interés ten China? É dicir, que no caso de Irán, por exemplo, que non aconteza que vaya adiante o plan de Israel, que non é o mesmo interés que o de Estados Unidos. É dicir, Estados Unidos, que é o que lle interesa? Chegar a un acordo con Irán para poder seguir mantendo os seus intereses. Irán xa non é un problema, me centro no meu objetivo principal, que é China. Si consigo que Irán deixe de facer as ventas de petróleo en outra moneda que non sea o dólar, a miña postura está mellor que o que estaba acontecendo este último ano. É dicir, entón, nese sentido. Pero ves achegamentos da administración Trump para evitar que Rusia e China sexan un? Trump, durante os 2 primeiros meses do seu mandato, decía o acordo está. Por que non se chegou ao acordo? Me estou referindo a un acordo de paz en Ucraína. Por que non se chegou ao acordo? Faltan datos, pero polo menos é o que traslada, e se o seu enemigo é China, e o que conseguiu a administración Biden foi que China e Rusia foran complementarios. Home, o lóxico, en calquer técnica de guerra, sea guerra comercial ou sea guerra de verdade, se temos dous que son complementarios, vamos a intentar separalos. É dicir, ti ves, por exemplo, unha diferencia moi grande no concepto estratégico aprobado pola OTAN no cumio de Lisboa no 2010, no que falaba de China e de Rusia, e ves o do cumio de Madrid de 2022, no que a Rusia a pon en segundo plano, céntrase en China. Se a Rusia pos en segundo plano, se Rusia deixa de ser o enemigo aquel que era a Unión Soviética, etcétera, é dicir, tío que estase mandándolle mensaxes aos rusos de vos non sodes o meu enemigo principal é China. É dicir, nese sentido. Vamos uns aniños para atrás. Dis no libro que Merkel, a pesar de todas as contradicións, pues precisamente o que acabas de comentar do seu papel nos acordos de Minsk, como ela participou nese intento por gañar tempo. Pero alén de todas esas contradicións, comentas unha cuestión, non? E é esa visión de Merkel da necesidade alemá de entenderse con Rusia e de desenvolver as relacións entre a Unión Europea e Rusia, e máis concretamente de Alemanha con Rusia, para que Alemanha poda ser unha potencia no mundo e poda ser puidese seguir sendo a locomotora, non, digamos, ou a cabeza da Unión Europea. Eu defendo, e non son o único, que a Unión Europea é un instrumento do imperialismo. Hai todos, gran parte da esquerda europea, da que se libra o nacionalismo galego, se libra o Partido Comunista Portugués e moi poucos outras organizacións ou movementos sociais en Europa Occidental que miran con bons ollos a Unión Europea. A ver, a Unión Europea é un instrumento do imperialismo desde o seu nacimento e eu utilizo dous datos. Se a Unión Europea fora algo que busque unha independencia do sistema norteamericano, como pode ser que Eisenhower, nas súas memorias, diga que o día que se asina o Tratado de Roma é o día máis feliz da súa vida, incluso máis feliz que cando entraron en Berlín e acabaron con Hitler. E hai un segundo. Alemania é asinante do Tratado de Roma. No ano no que Alemania é asinante do Tratado de Roma, República Federal Alemana, non ten soberanía.
Quer dizer, é un Estado totalmente controlado polos Estados Unidos. Eran as 4 partes nas que se divide Alemania, se crea a República Federal Alemana, en contestación, que aí hai unha gran manipulación histórica, en contestación se crea a República Democrática Alemana, pero a República Federal Alemana non ten soberanía. Vai un Estado sin soberanía ter capacidade para asinar un acordo entre Estados capitalistas que se vai a enfrentar a quen nese momento xa é hexemónico? Ben, pero aínda sendo un instrumento do imperialismo, no imperialismo hai contradiccións. Na Unión Europea, no seu momento Mercado Común ou Comunidade Económica Europea, sempre houve 3 estados centrais. Un estado que era digamos, o cabalo de Troia dos Estados Unidos, que era a Gran Bretaña, e 2 estados que buscaban, digamos, unha autonomía. É dicir, o caso de Francia, que non era exclusivamente con De Gaulle, é dicir, o caso de Francia e o caso de Alemania. Entón, Angela Merkel, e non só Angela Merkel, pero bueno, foi unha figura moi marcante, tanto polo tempo que estivo, como polos movimentos que fixo. Fai unha análise, eu defendo que sea, como acabas de dicir ti, o motor industrial da Unión Europea, Alemania. Para ser o motor industrial da Unión Europea, necesito enerxía. Fago contas, calculadora. A min que me interesa máis? A enerxía que me atrae aos Estados Unidos ou a enerxía que me veña de Arxelia ou a enerxía que me veña de Rusia, que a teño aí ao lado? Entón hai un acercamento durante o seu mandato a Rusia. É dicir, ese acercamento é unha cuestión de intereses tamén. Nos damoslle tecnoloxía a Rusia, hai que lembrar como estaba Rusia no momento en que chega Putin. É dicir, no momento en que chega Putin, Rusia estaba nunha situación de casi un estado fallido. É dicir, toda a situación que chega en Rusia despois da caída da Unión Soviética, etcétera, etcétera. Quen eran os líderes de Rusia nese momento? É dicir, eran simples monigotes dos Estados Unidos. A figura de Putin que fai? Recuperar un nacionalismo gran ruso. Ben, ese nacionalismo gran ruso ten un problema. A súa industria está desmantelada, pero ten grandes fontes de enerxía. Entón pode haber unha relación complementaria. De unha relación complementaria nun sentido distinto a que falábamos antes entre Rusia e China. É dicir, o Nord Stream 1 e o Nord Stream 2. É dicir, son básicos. Hai aí e pode buscarse en YouTube, e o comento no libro tamén. É dicir, cando está en actuación o Nord Stream 1 e aínda non está acabado o Nord Stream 2, hai unha reunión do actual chanceler socialdemócrata alemán na que está Biden en Berlín. E falan da situación de tensión que hai con Rusia polo tema de Ucraína e hai unha xornalista que lle pregunta ao chanceler alemán: o Nord Stream 2 vai entrar en funcionamento? E Biden colle o micrófono e lle contesta a xornalista, Biden estando en Berlín, é dicir, estando convidado do chanceler alemán, e lle contesta, non entrará en funcionamento. 5 ou 6 meses despois, isto debe ser no mes de abril, e creo que a desaparición dos Nord Stream creo que foi a finais de setembro ou outubro, e non teño claro as datas, desaparecen. É dicir, interés clarísimo por parte dos Estados Unidos porque non haxa unha autonomía. É dicir, dentro do imperialismo, e iso decía Lenin, hai as contradiccións entre os estados imperialistas. Entón, sendo unha ferramenta, os sectores intelixentes do capitalismo europeo terán claro que teñen que ter o seu propio lugar, non un lugar que che marque os Estados Unidos. Pero, é unha cuestión desas contradiccións que estamos vendo, por exemplo, agora no tema de Oriente Medio. É dicir, os intereses que defende Israel e os intereses que defende os Estados Unidos non son o mesmo. Os intereses que defende os Estados Unidos é vamos a pacificar isto evitando que Irán me siga avanzando no de que as relacións comerciais non sexan en petrodólar e me vou dedicar a China. O interés de Israel non. O interés de Israel é vamos a acabar con Irán e eu me convirto na potencia que controla a rexión. É dicir, e esas contradiccións vémolas. Entón, que análise faz dunha Alemaña, non vamos a dicir soberana, pero
pero unha Alemanha que tiña cousas que dicir. Como ves agora a Alemanha? É dicir, a ver, non vexo exclusivamente a Alemania, vexo toda a Unión Europea, é dicir, a postura que ten a Unión Europea ao respecto, e toda, porque hai detalles debido á dinámica política interna, por exemplo, de Pedro Sánchez, pero despois agora de verdade vemos que no militarismo, no aumento do gasto armamentístico para a Ucraína, etc., sigue mantendo a mesma línea que o resto. É dicir, pero caíron nunha, chamémoslle, trampa por parte dos Estados Unidos. É dicir, a cuestión de o medo que temos a Rusia. Estados Unidos agora quere ir retirándose de Rusia para centrarse en China. Claro, pero deixa con todo o petate a todos os países da Unión Europea. É dicir, cal é neste momento o terceiro, neste caso non Estado, pero sí institución, que máis gasta en armamento do mundo? Estados Unidos. China, Unión Europea, máis que Rusia. E desde cando se produce iso? Desde 2003-2004. Non é unha cousa que veña agora, porque levamos 4 anos nesta segunda fase da guerra en Ucraína e entón temos que armarnos todos porque calquera día nos vai entrar pola porta Putin. Non, é unha cuestión planificada. É dicir, entón, cal é o problema? Iso vámoslo ver agora en como vai afectar as nosas condicións de vida, servizos públicos, pensións, salarios, etc., non exclusivamente o tema de Irán, senón todo o que se está gastando para a cuestión de Ucrania. É dicir, porque ou hai un acordo de paz ou quen vai seguir fornecendo ao goberno ucraíno vai ser a Unión Europea. Vímolo hai 15 días, no caso do Estado español, 1.000 millóns de euros máis. É dicir, que suma, se non me equivoco, 4.800 millóns de euros que leva gastado o Estado español en manter ao réxime ucraíno, que curiosamente o que non se di é que do PP á esquerda todos os partidos políticos de Ucraína están ilegalizados. É dicir, pero do PP á esquerda. É dicir, e que se este apoiando a Zelensky, caiuse na trampa el enemigo ruso. Falas desa certa autonomía ou visión que tiña Merkel. Durante os últimos meses está, polo menos mediáticamente, emerxendo a figura de Macron, o Estado francés, como nun intento, non, de ser o novo Estado que marca o camiño diante da Unión Europea. Vimos tamén unha viraxe de Macron sendo, pois o primeiro que dá o paso, deixando a marxe Orbán ou Fico, pero primeiro que dá o paso de establecer contactos diplomáticos, polo menos a nivel técnico, para retomar o diálogo con Rusia. Onte mesmo no Consello de Seguridade posicionouse con China e con Rusia con respecto ao Estreito de Hormuz. Está falando, de disuasión propia a nivel nuclear. Non sei como ves esta nova viraxe de Francia, se vai máis alá das palabras. A ver, estás falando de viraxe, pero... Logo tamén o tema do Mercosur, que tamén ten... Pero mellor pasado mañán nos atopamos con que di o contrario do que dixo hoxe. E fixo nun día, mantivo un posicionamento respecto do que acontecía en Irán, incluso tendo disposición a enviar un portaaviones, e o día seguinte virou. Entón, a ver, en Francia hai un problema, e o problema se chama o imperio francés, que se chamaba África, e se chamaba Sahel, e se chamaba o sistema económico que todas as monedas dos estados do Sahel estaban controladas por Francia, é dicir, en base a un acordo, pero acordo de que mantiñan como moneda básica o franco, cando xa non existía o franco en Francia, con todos os movimentos que hai no Sahel, que son moi contradictorios. Con todos os movimentos que hai no Sahel, Francia perde o seu imperio que lle quedaba. Entón, ten que buscar la gran France, ten que buscar donde posicionarse.
Que con Macron poida levarlle, eu non creo que lle poida levar moito, sobre todo pola debilidade que hai neste momento no sistema político francés. É dicir, Macron sí é o presidente de Francia, pero acabamos de ver os resultados de hai 8 días nas eleccións municipais e a situación que hai en Francia é unha situación moi complicada, que o que está salvando neste momento a Macron poderíamos decir que é a diferencia que hai entre extrema dereita. Pero que haxa capacidade para que haxa dúas extremas dereitas e dúas extremas dereitas con forza en Francia, é dicir, eu non vexo que hoxe haxa na Unión Europea unha visión de camiñar cara a esa teórica autonomía que defendían e que, por exemplo, no seu momento tivo Francia ao respecto da OTAN. Lembremos que Francia non formou parte da estrutura militar da OTAN hasta, se non me falla a memoria, a chegada de Sarkozy. Creo que foi a chegada de Sarkozy. É dicir, militarmente era o único estado da OTAN que era independente. E nese sentido o único da Unión Europea. Antes dicías que Trump ven con 60 para sacar 10. Cando ameaza con saírse da OTAN... Eu creo que é o mesmo. Os Estados Unidos, a súa ferramenta fundamental de acción é a OTAN. Entón, a ver, cantas veces, e o mellor algunha vez che tocou a ti. Negociación na Unión Europea hasta as 5 da mañán da cota da xarda. Xa é a conselleira ou el ministro contentísimo, nos ían a quitar 40 e nos quitaron 10. E todo Dios contentísimo. Buscas o que publicastes vos o ano pasado e é igual que o do ano anterior, que o do ano anterior e que o do ano anterior. O tema dos arancéis o mesmo. Vale, temos un 10% de arancéis. Canto tiñamos 15 días antes? Nada. O obxectivo de Trump era conseguir o 60%, ou o obxectivo de Trump era conseguir o 10% e facernos crer que ganáramos nós. No acordo desta noite, o acordo, según din, e decídelo vos, é en base aos 10 puntos de Irán, non en base aos 15 puntos de Estados Unidos. Quen ganou, entón? Trump di que ganou el. Se ti pos iso nun tubo de ensayo, ganou Irán. Pero Trump ten que decir que ganou el. E no tema da súa política, é dicir, de empresario agresivo nese sentido, sempre foi. Entón, ameazar con sair da OTAN é para que se acepten as súas... Sí, eu creo que sí. Hai unha cuestión que me parece moi interesante, que fagas a pelota. Que dixéchelo aquí nesta entrevista, que os obxectivos dos Estados Unidos e os obxectivos de Israel non son os mesmos. É dicir, a ver, ambos queren manter a hexemonía, pero cada un se ubica, é dicir, Israel, 7 millóns de persoas, creo que son, en Oriente Medio, para repartir xogo, eliminou a Siria. Xa lle eliminaron hai moito tempo a Exipto. Elimina a Irán. Xa houbo un acordo no primeiro mandato Trump, por primeira vez entre Arabia Saudí e Israel. Recuperamos ese acordo e reparte xogo. Estados Unidos que necesita? Que aquilo se me tranquilice. Co tema dos palestinos, bueno, pois se me tranquiliza eliminándoos e entón podo entrar no gas que hai enfrente de Gaza, que é outro elemento do que non se fala e da relación que ten Chipre con todo iso. É dicir, outro día, por que bombardearon Chipre? Por que bombardearon Chipre? Porque Chipre era fundamental para ese gas que hai aí. Ben, e acabamos o de Gaza, vale, pero que non me ande Israel fastidiando moito de ter iso que necesita eu ter moitos militares ali, porque a min o que me interesa é a costa de Malaca. É dicir, entón, para ambos o obxectivo é controlar Irán, pero para os Estados Unidos, no seu sentido de negocio,
que é o que lle interesa? Poder ter relacións con Irán. Para Israel, como teocracia, porque é unha teocracia igual que Irán. É dicir, Israel ten constitución? No, tampouco ten o Reino Unido. Pero Israel, por que non ten constitución? Porque ten que pasar todo polos sectores ultraortodoxos. Que aproba Israel no 2018, no mes de xuño? 18 de xuño do 2018. Unha lei que di Israel é o Estado do pobo xudeo. Que significa iso? Claro. Entón, a Israel o que lle interesa? Eliminar Irán, como eliminou Siria, e para ter iso dirixindo el. Que lle interesa a Estados Unidos? Seguir mantendo negocios coas potencias ali. Pero a ver, falábamos antes, a contradición entre un capitalismo inteligente europeo e un capitalismo de Estados Unidos. Vale, ambos somos capitalistas, pero cada un miramos polo noso. Iso de que o capitalismo non ten patria... Bueno, hai un tema que ainda non tocamos, que é América Latina. Que está pasando ali? Eu creo que en América Latina van a pasar o segundo retroceso do século XXI. Se nos fixamos que estean con forza en América Latina está México e vai estar Brasil porque vai ganar Lula, pero con unhas circunstancias que son totalmente distintas ás veces anteriores que ganou Lula e a cando ganou Dilma. Pero no resto hai un goberno de esquerda en Uruguai, pero que non ten a maioría por primeira vez. É dicir, en Uruguai, sendo unha república presidencialista como o resto de América Latina, por primeira vez no Parlamento non teñen maioría. A maioría ten a dereita. Por pero a maioría ten a dereita. E a perspectiva das próximas convocatorias electorais é moi probable bastante probable que gane a dereita en Colombia e vai ganar, non se sabe que dereita, probablemente a filla de Fujimori, en Perú agora dentro duns días. Entón, eu creo que en América Latina vamos a ter outro momento de refluxo. Pero a min, personalmente, non me dá tanto medo ese refluxo como me pode dar en Europa, porque eu, América Latina, que é o continente que máis coñezo, é un continente que está sempre en movimento, que está sempre en ebullición. E esa ebullición eu creo que ten un elemento básico, que en América Latina todo o mundo é antiimperialista. Claudia non ten absolutamente nada que ver con López Obrador. Eu tratei a López Obrador, a Claudia non. É dicir, López Obrador era un mesías, un cacique no sentido dos caciques de América Latina. Ela é unha tecnócrata, pero eles teñen clarísimamente quen é o enemigo. É dicir, porque eles teñen o imperialismo directamente. Entón, os Estados Unidos, nesta etapa de retroceso que está tendo, que volve a facer o que fixeron coa primeira doutrina Monroe. Aseguramos o que temos aquí. Aseguramos o que temos aquí e se nos temos asegurado o que lle chamaban o patio traseiro, podemos ver como funcionar no resto. Aí hai un elemento que é, para min, básico no aspecto simbólico, que é a cuestión de Cuba. Eu creo que en Cuba non vamos a ver militares norteamericanos nin bombardeos norteamericanos. Eu creo que ten un obxectivo os Estados Unidos que espero que non cumpla, e teño esperanza de que non cumpla, que aconteza con Cuba o que aconteceu coa Unión Soviética. Eu nunca fui un prosoviético, pero o que aconteceu na Unión Soviética foi unha das causas do que che falaba antes da perda de perspectiva da maioría da esquerda europea. Desaparece a Unión Soviética, non hai nada que hacer. E o problema, no caso da América Latina, é a cuestión de Cuba. É dicir, Cuba é un referente para absolutamente toda a América Latina, desde Zelaya, que era un señor demócrata cristiano, hasta calquera líder de América Latina. Entón, si desaparece, que é o que está tratando de facer os Estados Unidos, ese referente, é dicir, iso sí pode ser un golpe moral para a América Latina, pero bueno, igual que tivemos hai aproximadamente 15 anos a primeira época de refluxo despois da época forte de Lula, da época forte de Chávez,
eu creo que estamos noutra época de retroceso en América Latina, pero bueno, como é tan dinámica a América Latina, eu creo que é un ciclo que haberá outro momento, e eu creo, non é só que teña esperanza, sino que eu creo que haberá outro momento que volva a haber un ascenso das loitas progresistas en América Latina, que ademais son moi abertas, porque en América Latina tes, o que che comentaba antes, desde Honduras, que ahora é certo, perderon as eleccións, desde Honduras, que era xente demócrata cristiana, pero o seu problema eran os Estados Unidos, hasta socialdemócratas como Lula ou hasta organizacións de esquerda como no Uruguai ou como en Colombia. É dicir, pero por que se unen todos? Pola mesma cuestión que che falaba do último capítulo, porque consideran que sendo distintos teñen un adversario común, que son os Estados Unidos. E non se meten, a ver, Cuba, estando Fidel, colaboraba moitísimo e foron os pais do Foro de Sao Paulo, Fidel e Lula, con un socialdemócrata como Lula. É dicir, e defendían sociedades totalmente distintas, pero consideraban que América Latina era todo e tiñan que colaborar. Onte víamos xa imos rematando, non? Teño dúas preguntas máis, se me dá tempo. Sí. No, menos cuarto. Dixen que menos cuarto, estamos ben. Onte víamos a un señor como é J.D. Vance en Budapest, xunto a Víctor Orbán, falando de a necesidade de soberanía, falando de unha Hungría independente e que poida tomar as súas propias decisións, e falando do papel de Hungría fronte aos burócratas de Bruselas. Quero dicir, estáse apropiando o imperialismo e mesmo a extrema dereita de termos que son históricamente os que empregamos, o que se emprega desde o nacionalismo, desde o soberanismo latinoamericano. Sí. Están facéndose co marco. A ver, están actuando inteligentemente, convencéndonos a nós de determinadas cuestións. Decíacho ao principio, un dos obxectivos principais do libro, recuperar a xénese do que significa imperialismo. Ou se sais pola rúa, mira, quen é imperialista? Putin. Quen é imperialista? O chino, que non sei como se chama. Ben, porque a xente non lembra neste momento as actuacións imperialistas en Indochina ou as actuacións imperialistas en América Latina ou o imperialismo que se sigue actuando en África, porque se fai un construto. É dicir, entón, si se está utilizando, ainda que, a ver, estabas falando o caso de Hungría, pero na cuestión dos países do leste habería moito que falar. É dicir, do que lles prometeron no momento do acceso á Unión Europea e o que se están actuando agora. É dicir, non querendo comparar o que se nos propuso a nós, por exemplo, cando entramos na Unión Europea, o acorde os debates do euro, e o que nos atopamos despois. Entón, si están utilizando, é dicir, están utilizando determinados conceptos que son conceptos que lle son moi útiles e que están conseguindo o seu objetivo. É dicir, por que Trump tivo un gran apoio na clase obreira? Aquí é increíble, pero hai que mirar simplemente os datos. Por que Trump tivo un gran apoio nas mulleres? Por que Trump tivo un gran apoio nos latinoamericanos que xa son norteamericanos de primeira xeración? É dicir, por unha utilización moi inteligente. Aquí ninguén fala de clase obreira, por exemplo. Por qué? Porque nos convenceron de que aquí somos todo mundo clase media. Ben, entón está habendo un problema nunha parte da esquerda que eu creo que afortunadamente no caso galego e tamén ao mellor nalgúns outros casos non estamos caíndo tanto, que é o de renunciar a determinados conceptos que son básicos.
É dicir, ti ves o que che comentaba antes, se o que vende hoxe a esquerda é vou xestionar mellor e non ser corrupto, iso é un peligro, iso non é facer política. É dicir, para facer política non podes ser corrupto e tes que xestionar mellor. Pero se convirtes a túa actuación simplemente en non ser corrupto e xestionar mellor, unha gran parte da poboación che vai dicir eres idiota por non ser corrupto. Por qué? Porque a poboación está educada así. E outra parte da poboación che vai dicir home, se simplemente é xestionar ben, fagamos un concurso e busquemos un xerente. E non é necesaria a actuación política. Entón, se ti non das unha opción pois para os problemas que está tendo gran parte da xente que hoxe non está no paro, pero que non ten unha xornada laboral completa, que non lle chega o salario que ten, pese a que traballa para mellorar as súas condicións de vida, estás deixando que outros collan ese elemento. E unha parte moi importante da extrema dereita o está collendo. Ti ves hoxe porque hai 3 extremas dereitas no Parlamento Europeo. Teñen moitas diferencias entre elas.